Pasín por todos os camiños cando saíra a parroquia. Foi no camiño da Loureira. Pois eu conheci a Pepita no camiño da Loureira. Pois tiña eu 25 anos ou así. Gustoume e sempre, hasta a fecha, aunque me dixeran que era feo, para mí non había máis guapo. Levaba un cesto á cabeza e iba a apañar as coles á leira e traías para os animales e iba polo camiño. E había moitas pedras? Bueno, bastantes, a Masagua. A Masagua, que había brañas aos lados, de erva. Cando caía unha rama, unha pedra, íbamos os veciños a quitala, fora como fora, para levar os camiños para andar cos carros. Ir e vir andando. Daquela non tiña bicicleta. Eu nunca viña sin mozo. Eu a mala defunta de Julia. Na nosa casa que non lle gustaba, que decidíame que era cativa. E para min tanto me gustou que foi o mozo que máis lle quixen. Entendes? O que é a vida? Echa así a vida, meu fillo. Eu, cando era pequeno, xogábamos ao escondite, e escondíme atrás dos pinos, e veía as chavalas buscar. Andábamos Pepita, mas eu, a rodar polo monte, por outros pinos, e esas cousas, e agacharse un do outro. Entonces, a xogarmos, fixámonos mozos. Hasta a fecha. E íbamos a polos camiños, e se ibas a Triñáns, camiños, e se ibas a Chancelas, tamén. Non íbamos da man, a ti estás tuliño. O que, home? De man non, eu de man non fui nunca porque ainda non estamos encariñados, non? Cando me enamorei eu del, foi cando había os camiños. É que dá pena, claro que dá pena, claro que dá pena. Agora é outra vida. Están desfacendo todo e están construindo. Pero que non perjudican a nadie, cada un o seu que faga o que quere. Todo se acaba, viu? Todo se acaba neste mundo. Vamos a esperar que veñan todos e tomamos unha chiquita e ímonos.